Mención á obra das vivendas dos mestres de Rianxo nos Premios de Arquitectura de Galicia, unha boa nova para unha actuación coa que o Concello pretende axudar aos máis desfavorecidos. Os Premios de Arquitectura de Galicia concederon unha mención á rehabilitación das vivendas dos mestres de Rianxo, un edificio que se atopaba en desuso cun deterioro acusado e agora albergará 6 novas vivendas para familias en situación de emerxencia. O alcalde de Rianxo, Adolfo Muíños, amosou a súa satisfacción por este recoñecemento. Moi contentos por esa mención, en especial a Sandra, a arquitecta, unha obra importante que esperemos que axiña poida ter o uso que está destinado. Estamos tamén prevendo obras no exterior de eliminación de postes e sustitución do cableado para facer o subterráneo. É unha obra que acometemos con moito cariño, porque é unha obra que vai ter o seu potencial uso axiña, e estamos falando de recuperar un espacio que estaba chamado a ser material de derrube, material de un lugar baleiro completamente, e que se lle deu con estas actuacións da Xunta de Galicia e do Concello de Rianxo unha nova vida como vivenda social. Estamos evidentemente moi contentos porque é unha obra que efectivamente eu creo que responde a parámetros moi actuais, non? De recuperamos un espazo degradado. Son ademais edificios con aforro enerxético grazas ao bo illamento co que se dotou este inmoble e contan ademais con placas solares. Trátase de 6 vivendas para familias en situación de emerxencia e nos baixos contarase cunha aula de estudos e 2 espazos que serán para uso social e da veciñanza. Edificios degradados e ademais son edificios que teñen o seu sentido, tamén van ter moi pouco consumo eléctrico, en especial de calefacción, porque están ben aillados. Fíxose un pouco a actuación pensando en que teñan o máximo posible de luz solar para alimentar as placas solares. Instaláronse placas solares tamén para dar tamén elemento desta electricidade verde ao edificio. É dicir, fíxose todo con moito cariño e moito ánimo para que teñan o uso final, non? Son 6 vivendas que salirán, eu espero que o máis axiña posible a súa convocatoria pública para que podan disfrutar en réximen de alugueiro familias de determinado umbral económico, e así queremos, incluso tamén aproveitando os baixos para tamén uso social. Ali vai ir unha zona destinada á aula de estudo, que tamén ten un orzamento da Deputación para reconvertilo, e se está traballando un pouco nas outros 2 baixos para buscarlle tamén un uso colectivo e de beneficio á comunidade. Tamén recibiu unha mención especial ao conxunto artístico Albeida en Outes do estudio Salgado e Liñares e o Centro Social de Cornido en Carnota, obra de Juan José Creus Andrade e Covadonga Carrasco López. Os Premios de Arquitectura e Rehabilitación de Galicia 2020 nesta terceira edición concederon o Premio Galego de Arquitectura á Escola Infantil de A Veigadaña no Concello de Mos e o galardón á trayectoria profesional ao arquitecto Manuel Gallego Jorreto. Tamén se recoñeceu o Premio Especial á Sustentabilidade á reforma dun edificio existente para 8 vivendas, unha oficina e aparcamento no número 11 da rúa Colón de Vigo.